Pro Partido Socialista de Pontevedra, as mulleres da cidade están desamparadas. A formación alertou hoxe da falta de persoal e medios do Centro de Información á Muller neste mes de agosto. O CIN, que é o Centro de Información á Muller, atópase prácticamente pechado. Únicamente unha funcionaria da Administración Xeral, non unha funcionaria específica, con formación en violencia. Non hai ninguén máis que preste asistencia no caso de que aparezca unha situación de violencia, porque a psicóloga que está ao fronte, a directora do CIN, está todo o mes de vacacións, o axente de Igualdade ten un contrato vencido dende o 31 de xullo e a abogada está de vacacións ata finais de mes. Esta situación non se pode tolerar. Preocupa especialmente que esta situación se dea durante o verán, unha época na que, segundo Castro, repuntan os casos de violencia machista. De feito, a concelleira asegurou que esta falta de persoal xa afectou a unha usuaria do CIM. Pasado venres, unha usuaria do CIN, ante unha situación de violencia acontecida na seu domicilio, tivo que abandonar o mesmo e acudiu a este recurso ante ao CIN e ninguén poido atendela. O que é gravísimo, tivo que ser atendida de forma subsidiaria por unha traballadora social do correspondente ao seu lugar de empadronamento, da súa vivenda, é gravísimo. Castro tampouco entende a decisión do goberno local de prescindir dos puntos morados nas festas do verán pontevedrés, sobre todo nas máis multitudinarias. Recordou que o papel destes lugares era ofrecer información, atención e apoio ás mulleres que o precisaban. Se constituían uns lugares seguros porque estaban coordinados además coas forzas e corpos de seguridade, lugares onde se podía denunciar unha agresión, ter un primer apoio psicolóxico ante a mesma e informar as víctimas dos recursos existentes. A maiores este punto serviu tamén de referencia a moitas nais e pais adolescentes, achogáronse ata ali moitas rapazas que durante a noite perderon as súas amigas ou rapazas que quedaron sen batería para cargar un móvil e poder localizar a resto da xente, así como os seus pais para ir a buscalas. A concelleira socialista tamén se referiu ao novo goberno da Deputación de Pontevedra. Paloma Castro destacou que a día de hoxe o Executivo está formado por 11 homes e 5 mulleres, composición que considera supón un paso atrás na loita pola igualdade.